Hoxe presentamos a cuarta edición da Feira en Manguiña, que constará como hasta todos estes anos o 14 de agosto no Bolo. É unha nova edición na que constará de numerosas actividades. Un evento que, bueno, como xa sabemos de anteriores edicións, parte da historia do Castelo do Bolo, ca recuperación das tradicións como as feiras que promocionan os produtos locais. A idea tamén parte dun feito singular que ocorreu no castelo no século XV, o asalto da fortificación por parte dos irmandiños que provocou a destrucción de parte da edificación e a súa posterior reconstrucción. Bueno, en esta edición haberá 30 postos de diferentes produtos de artesanía, que hasta agora é o maior número que se recibiu de feriantes, que estamos moi contentos desta participación. Ante todo, agradecer aos feirantes. Estará aberta desde as 11 hasta as 8, ininterruptidamente, vale? Todos os postos estarán ubicados como os anos anteriores, no que é na plaza do Pobo. Visitalo de balde. Ademais, a segunda edición do concurso de vestimenta de época, que habrá premios para os nenos e para os adultos. Bueno, comentar un pouquiño a composición deste ano do cartel, resaltar que aproveitamos un pouco a visita dos 11 alumnos que temos no Colexio do Bolo, que foron ao Museo do Lloso, pois propusemos de unha actividade que era un pouco, pois, desde a súa perspectiva, dibuixar o que é o Castelo do Bolo. Aproveitando esta actividade, ca diseñadora Vanessa Rodríguez Bello, que foi a que fixo a composición de Estudio Garabizo, fixemos a composición desta edición da Feira en Manguiña. En cuanto á sesión do 14, o pregoeiro deste ano será de Carlos Xavier Arias Pérez, un destacado investigador, escritor, etnográfico e galego. O seu traballo centrase no estudio e a divulgación da historia, patrimonio inmaterial e tradicións galegas. Ten publicados varios libros e artigos de prensa. As súas orixes maternas están nas terras do Bolo, neste caso nas Ermidas, Celeirós e Celavente. Este é membro da Sociedade Antropolóxica Galega e ademais secretario da Fundación Carlos Casares e padroeiro da Fundación Lloso. Unha das actividades novedade nesta casa é o Museo Vivo da Idade Media, que terá o Grupo de Recreación Histórica de Ourense, Palla Áureo. Os visitantes terán a oportunidade de ver diferentes materiais de época medieval e saber as súas utilidades. Haberá armamento, roupa, obxetos da vida cotidiana daquela época. Este ano non haberá comida como habitualmente viñemos facendo, por venda anticipada. Será como unha feira habitual. Cada visitante podrá adquirir, habrá unha pulpeira no que é no patio de armas, mesas habilitadas e sitios, ven sendo a tapa, a ración, o de sempre, 10 euros, e no bar ofrecerán pan, viño, empanada e bebidas. Vale. No mes de agosto é o mes máis festero que temos aquí por excelencia no noso concello. Son datas que ten moita población emergida e aumenta a población, ca volta de moitas persoas que viven do resto do ano en Cataluña, País Vasco, Suiza, Alemania, entre outros lugares do mundo, pois para celebrar esta volta para os veciños que viven aquí todo o ano. Hai numerosas festas programadas que temos todos os pobos e que as comisións de cada ano os veciños esforzanse en contratar orquestas, actividades pos nenos, que, por exemplo, tamén apuntar a isto, o día 13 teremos, aproveitando o inicio das festas do Bolo, do Pobo do Bolo, empezaremos cas actividades dos nenos. A partir ás 6 da tarde empezará o tema do Museo Vivo, vale, da Idade Media no patio do Castelo. Seguidamente indicar que tamén, como os anos anteriores, habrá visitas guiadas de balde no Castelo. Están estipuladas as horas ás 11:30, 1:30, 5:30 e ás 6:30 da tarde. Seguimos co concurso de disfraces de época medieval, tanto para adultos como para nenos, vale? No que habrá un premio por cada categoría
en caso de individual e grupos para ambos, que serán proporcionados como hasta ahora fixeron os feriantes, e será unha festa de produtos tradicionais, vale? Se require previa inscripción no Concello, pois desde hoxe mismo hasta o día 13, para un poquinho coordinar. Sí, desde, bueno, marca aí, vale? O horario ven sendo de atención de 10 ás 2. As persoas disfrazadas o que se deberán estar pola feira en torno a Castelo para que o xente de xurado poida velos polo que ven sendo a contorna do Castelo. O xurado irá identificado e irá valorando. Despois os horarios dos desfiles serán aquí xusto no patio do Castelo. Sobre as 12:30 se fará o individual de nenos e as 7 da tarde o de adultos. E despois, bueno, as categorías o que vemos facendo adultos en grupos de 4 a 10 personas e infantil, pois o mesmo. E despois hai individuales. Tamén destacar que haberá pola tarde especialmente xogos artesanais feitos de madeira e algunhas actividades con nenos en tipo de arcilla para que xoguen un pouco e teñan... Un obradoiro de alfarería. Sí. Con isto remataríamos o que... Quería puntualizar unha cousa, que este ano pois temos un problema que nós ao principio cando se montara o primeiro ano, pois claro, está moi ben que veñan os artesáns de outros lugares, pero claro, nós tamén temos xente que aquí fai, e claro, como sempre nunca é festivo, eles non poden, entón este ano haberá un stand que será atendido polos voluntarios do campo de voluntariado que teremos en marcha eses días, no cal tamén eses voluntarios venderán, haberá un stand solo cos produtos da xente do Concello. Xa que eles non poden vir, pois intentaremos nós venderlle os seus produtos.